Unha noite do Samaín, Marcos e Joana volvían dunha festa de disfraces terroríficos no monte da Guía. Entón miraron na riouxa, agochado entre as árbores, o seu antigo colexio San Salvador de Teis, que levaba varios anos abandonado. Comezaron a recordar os vellos tempos nos que eles ían á clase. Alí e tamén os seus antigos profesores. Teresa cos seus cantos, Eva cos seus listenings, Fernando cos seus bailes. Que che parecería entrar no cole para ver como está? Dixo Marcos emocionado. Non sei, dame un pouco de medo. Contestou Joana. Non teñas medo, anímate. Veña, vale, pero só un pouquiño. Certo, Joana. Dirixíronse ao vello portalón e conseguiron saltalo. Despois subiron a costa en case total escuridade hasta chegar ao coralito, no que os xoguetes estaban destruídos e o vello carballo caído. Decidiron entrar primeiro no pabillón, o cal lle faltaba unha parte do tellado. Por ali entraba a luz da lúa chea, o que permitía ver como, de súpeto, un balón pasou moi rápido entrando na bella portería. ¡Ah, qué medo! Berrou Joana. ¡Vámonos de aquí! Pero se foi ao vento, non sexas caguetas. Dixo Marcos Eno. Camiñaron cara a entrada do colexio. Cando se chegaron á porta, abriuse cun gran rixio. Non lle deron moita importancia e decidiron subir á súa antiga aula, que estaba no piso superior. Entraron e comezaron a rebuscar nos vellos libros, nos pupitres rotos, en caixas cheas de pó. Entón, comezaron a escoitar uns ruidos extraños. Quedaron moi quedos ata que, de súpeto, a fantasma da profe Teresa apareceu atravesando a parede da clase cantando unha ópera. Os nenos saíron correndo mentras vociferaban. Baixaron rapidamente as escaleiras e entraron pola primeira porta que viron aberta. Era a biblioteca. Agocháronse debaixo dunha mesa. Dende alí observaron que estaba todo cheo de pó, con telarañas, algúns morcegos, libros e mobles rotos. Estaba todo en silencio e os nenos non era quen de moverse. Entón comenzaron a escoitar unha voz que dicía: Corre, corre, cabaciña! Corre, corre, cabazón! Era a fantasma de Paqui contándolle un conto a un grupo de bonecas bellas e diabólicas. Saíron correndo escaleiras abaixo e entraron na bella clase de inglés. De súpeto a porta peuchouse tras eles con un forte portazo. Foron correndo a intentar abrila mentres gritaron: "Ábrete, porta, por favor!" Nese momento apareceu o espírito de Eva que dixo: "In English, please!" Puxéronse a berrar mentres intentaban abrir a porta, ata que Joana dixo: "Open the door!" A porta abriuse de súpeto e os dous rapaces caíron de cu. Botaron a correr e esta vez entraron no gimnasio e agocháronse debaixo do antigo escenario. Despois duns longos minutos de silencio, comenzaron a escoitar un ritmo coñecido. Era unha canción que eles bailaban no cole, o freeze dance. Cando asomaron a cabeza, miraron a Fernando bailando.
Entón, a porta do escenario fechouse e escoitaron a voz do profe dicindo: Como non trouxestes neceser, xamais sairedes de aquí. Quedaron encerrados baixo o escenario que estaba cheo de arañas e pó. Na escuridade atoparon un amuleto. Era un colar que tiña unha rara pedra verde. Ademais descubriron que se abría ao medio e que tiña a seguinte inscripción: Se abrides este máxico colar, os espíritos a un mellor lugar irán. Co amuleto conseguiron saír de debaixo do escenario. Asomaron a cabeza e miraron que estaban os espíritos de todos os profes bailando o freeze dance. Decidiron abrir o amuleto e apuntar con el as fantasmas dos mestres. De súpeto, todos comenzaron a ser absorbidos e desapareceron dicindo «No!». Marcos e Joana aproveitaron para seguir correndo do cole encantado e non volver nunca máis. Do que non se decataron foi de que ao escapar tan rápido caeulles o amuleto e volveu a abrirse. Os espíritos dos profes volveron saír e agora seguen agardando a outros nenos que se atrevan a entrar no cole.